Galicia precisa seme de calidade. 9 de cada 10 homes que doan non superan os requisitos. Os que aportan esperma válido son recompensados económicamente. Cal é o perfil dos doantes? Que condicións teñen que cumprir? Non todo vale hoxe no termómetro. 12, 7 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Bueno, semellan pois cartos fáciles, 50 euros a cambio dunha doazón de seme, pero que está ocurrindo, Bernardo? Pois que aquí en Galicia o esperma de 9 de cada 10 homes pois non resulta apto para estas doazóns. Que está pasando? Pois hai uns requisitos a cumprir, imos velos, pero efectivamente, Rocío, só un de cada 10 aspirantes a doar seme supera a criba. Hai unha lista de requisitos que desbotan a eses candidatos e cada vez hai menos que superen as probas. Atendan. Os voluntarios deben ter entre 18 e 45 anos, non poden ser adoptados, deben ser da mesma etnia que as persoas solicitantes, non poden medir menos de 1,58 m, nin o seu índice de masa corporal superar o 30. Son requisitos que dan moito que falar, despois debatiremos na mesa. Que non tiveran tumores ou outras patoloxías nos testículos é outro dos requisitos, e sobre a cantidade, pois hai tamén unha pauta, que na mostra haxa 16 millóns de espermatozoides por cada mililitro. Pero hai máis, atendan, que nos últimos 6 meses non estivera en zonas de risco de enfermidades infecciosas virais ou que as súas parellas non tiveran máis de 2 abortos. A máis das cuestións físicas, como acabamos de ver, tamén se superarán unhas probas psicolóxicas que comproben non ter trastornos do comportamento ou non haber adiccións nin toxicomanías, nin eles nin tampouco os seus pais, nin o pai, nin a nai. A doazón é anónima, nin os doantes nin os receptores coñecen a identidade do outro e tamén é altruísta, malia que se ofreza esa recompensa de 50 euros. Cal é o límite de doazóns? Pois 6. Cada aspirante só pode doar como para ter 6 fillos nacidos como resultado das súas doazóns en territorio español. Vistos os requisitos, visitamos unha clínica en Vigo. Óscar, ante a escaseza de candidatos, non sei se hoxe atoparías algún, compañeiro. Bernardo, non temos doante, pero temos a doación. Mirade o que temos agora mesmo na pantalla, amigos, que eses son espermatozoides movéndose agora mesmo a tempo real, é dicir, agora mesmo, verdade, doutor? Efectivamente, es una análisis que hacemos de las muestras de semen de los candidatos a ser donantes. Después de haber sido congeladas las muestras, tenemos que descongelar y asegurarnos de que efectivamente se mueven los espermatozoides. Que van como balas, hai algún que van como balas. Isto de entrada sería bo indicativo, non? Que se mova moito é o que produce que se poida doar. Efectivamente, básicamente la concentración, el número de espermatozoides que se tienen por mililitro, la movilidad, que esto hay diferentes formas de moverse, pero aquellos que son más rápidos son los mejores, y la forma de ellos, que también muchas veces está afectada, ¿no? Entonces son los 3 parámetros básicos para entender que una muestra es de calidad y tiene potencial fértil. Isto non é o máis normal, porque é unha de cada 10 as mostras que son aptas para a doación. Por que temos esta baixa calidade do seme agora mesmo en Galicia? Bueno, no solo en Galicia. Yo creo que esto es un fenómeno mundial que nos afecta porque, en primer lugar, está la alimentación. Seguramente esto tiene mucho que ver con los productos con los que nos alimentamos y los niveles hormonales que se manejan en las carnes, incluso en los propios peces cultivados, los medios en los que crecen estos animales, pues están contaminados. Y entonces, por una parte, la alimentación y por otro lado, el estilo de vida, el sedentarismo, el hecho de que haya menos testosterona circulando en el mundo no es casualidad y al final lo que ha hecho es que disminuya la producción de espermatozoides en la especie humana. Mi madriña, amigos, é que estamos, claro, isto soa apocalíptico de entrada. E o que sí tamén que nos preguntamos é que é moi difícil, non? Contábanos antes, Bernardo, moitos dos requisitos que temos que cumprir para doar. É moi complicado, hai moita xente que seguro que non cumple moitas desas cousas. Sí, desafortunadamente, pues para mantener la calidad de los servicios que se prestan en las clínicas de reproducción asistida, como en el IBI, tenemos que exigir el cumplimiento de muchas variables y no siempre se consiguen.
no solamente la calidad del semen, sino los antecedentes de la persona, que no haya defectos físicos, enfermedades en la familia, enfermedades genéticas. Todo esto debe considerarse antes de aceptar a una persona. E todo isto que a xente pensaba que era por cartos, amigo, son 50 euros, vale? 50 euros a doación, ou sexa que non é exactamente por cartos polo que o fai a xente, pero nós, amigos, quedámonos con que isto cada vez é máis complicado. É certo que temos que cuidarnos un pouquiño máis para seguir mellorando a calidade do noso seme. Eu estou aquí hoxe investigando por todos vos para que isto sexa así. O guardián do seme de Galicia, compañeiros. E aí os temos. Como se moven rápidos e raudos. Todos estes compañeiros aquí para o termómetro, amigos. Ai, bueno, xa podemos estar todos máis tranquilos entón, compañeiro. Bueno, pois aí con esa imaxe nos quedamos. Estou pensando unha cousa, Manel, que vai a triple, se tirou Ortega Cano cando dixo aquelo de que tiña de que o seu semera de forza. Semen de forza, porque dixo nin o Nacho. seu, nin o de ninguén. Eu dixo con 60 ou 70 anos, non? Semen de Ainda fuerza. por riba. Ainda por riba. Baixa da moto. Baixa da moto. Como Vais é a non lle importa, creer. Gloria. Papuchi, Tamén. Sí, bueno, pero... que le cascó el Julio Iglesias a los hermanos, que pa' qué. Pero vamos a ver, pero tamén son moito... Bueno, eu quedei máis tranquilo cando dixo non era un estudio solo en Galicia que o resto. Que isto é un fenómeno Porque aquí, mundial. de momento, aquí Non nos somos alimentamos ya. alleos ao E fenómeno planetario. si temos estes problemas, eu creo que fora de Galicia, aquí la raza, é de verdad que se extingue. Tío, hecho falar de Galicia calidad. ¿En qué está? Galicia calidad. ¿En qué está? Mira, te conta. Que sabe o neno que pegatina. Pero unha cousa, Galicia calidade é de cada 10. Non valen 9. Galicia calidad. Non vale 9, tremendo, pero non nos sorprende, Héctor, a mí polo menos, que habendo ese problema de que só un de cada 10 doantes é válido, haxa todo ese pliego de requisitos. Por exemplo, por que os que son pequenos, é dicir, os que miden un 58, non poden doar? Os que teñen antecedentes penais, digo eu, que máis dá? Claro, a ver, realmente o da altura non se entende, ou seja, realmente que ti poñas unha altura mínima para poder doar ou que sexas, non sei, casi... Será que non chegas á proveta? Claro, que sexa guapo... É que calqueira día imos poñer de requisito que sexa guapo, que sexa loiro, que sexa É que alto, o estamos que sexa... facendo. Claro, pero é que non ten estamos- sentido De algún cando xeito- temos ese problema. Claro, pero de algún xeito estáse como buscando a excelencia. E iso buscábanos xentes que non queremos recordar hai moito tempo. Verdade? É verdad, É que é verdad. Ollo, dá ollo, un pouco esas vibes, un pouquiño, sí, Claro, perdona, sí Héctor, é certo, que Tamén por é exemplo, verdad, perdoa, que isto é un negocio e o que queren é asegurar Claro. o sea, a boa calidade Que se ti porque vas eles a cobran doazón, exacto. por obxectivos. que es efectivo. Claro, ¿no? é importante porque eles o que buscan é que a concentración sexa superior ao normal. É dicir, por exemplo, se é certo que a concentración baixa, de feito hai 30 anos a concentración normal era de 50 millóns de espermatozoides por mililitro e hoxe día a concentración é de 16 millóns por mililitro. Hai 50 anos había contador de Hai 30, hai 30. De 30 anos a hoxe a Pero concentración estás de baixou de acordo 50 a que ese 16. que él dicía de que o estilo de vida, as hormonas que comemos, todo iso vai en detrimento da calidade do seme? E a contaminación tamén, a contaminación a que estamos exposto, todo eso vai variando e de feito o fenotipo masculino tamén vai variando tamén co paso dos anos, non? Si é certo que ao final non requerimos facer eses traballos tan físicos, ao final o fenotipo vai cambiando Que hai menos tamén. testosterona, dicían. Claro, realmente é así, porque ao final vai variando e é un pouco a evolución, chama a e evolución logo, imos a ver, iso. pagan 50 euros se a túa doazón está dentro dos parámetros. María, din aí, a xente non o fai por cartos. A mí sorpréndeme. A min tamén me sorprende porque ademais nun home moi fácil por 50 euros, pois nada, sache regalito. Nunha muller é moito máis complicado. Eu teño conocidas que si donaron óvulos, pero unha muller pagan moitísimo máis, de 800 a 1000 euros en España, paganse máis que en outros países. É verdad que unha muller tens que hormonarte, é moito máis complicado. Eu xa non xogaría co esa salud, prefiero limpar escaleiras. Pero bueno, nun home facilísimo 50 euros, non o faz por cartos, falos por ao mellor por axudarlle a unha familia. É verdad que hoxe sí se necesita, porque xa están pedindo moitísimas clínicas. Hai 30 anos o que estábamos dicindo, os nosos pais estaban moito mellor que están os homes de hoxe. Bueno, tiñanse fillos antes. Tiñanse de saúde, de saúde. Tiñanse fillos moi xóvenes, ojo, que tiñan os seus fillos con 25 anos. Era xente... Todo, oferta e demanda. Hai moita, o sea, hai moita demanda, non hai oferta. Vai pasar igual co viño, se hai pouco suba a Claro. boteca. A É botolito que vai non, subir. eu estou segura que se en lugar de 50 euros pagan 1000,
Hai Vai. cola. Sí, sí, sí. Logo, hai que aclarar que somente se poden facer, non en España, non sei se é extrapolable a máis puntos, un máximo de 6 doazón, non? Non podes repoblar unha comunidade autónoma. En España son 6 porque ao final senón lle poñemos un límite, pois ao final alguén tería 1000 fillos, como o caso este do holandés que houbo, pero realmente hai ese control para que realmente non se teñan tantos fillos co mesmo ADN, non? Da mesma persoa. Si é certo que, por exemplo, en Holanda o límite é de 25, entón, bueno, se alguén non o fai por amor ao arte, fai no por cartos, cando acabe aquí, cando cubra aquí o cupo de 6, pode ir a Holanda e cubrir ali o cupo con 25. E pode ir realmente aí... Pero eso sería un pouco como peregrinación E tamén, de doazón, peregrinación de semen. E tamén o tema do anonimato. Eso tamén é moi importante, porque hai países que quixeron no quitar e baixaron as donacións, E logo porque a xente... un aspecto importante tamén a comentar por aclarar de que ti non podes como pedir un esperma a carta. Entendamos, pois, por exemplo, muller blanca como eu, que quero que me inseminen un esperma dun home asiático de raza negra, é dicir, non se pode, non? Ten que ser uns rasgos xenéticos semellantes aos da muller que pide, non? Aquí en España non, ou seja, aquí en España ti non poderías coller e decir, pois a carta por catálogo quero destas características e quero inseminarme con este tipo de seme. Aquí en España non estaría permitido, pero sí en outros países sí se pode facer e realmente casi escolles un pouco como se fora a carta, non? Pois quero dun home que sexa desta raza, desta altura, destas características, deste coeficiente intelectual, ou seja, realmente aí é un pouco un límite máis perigoso. Pregunta ignorante, si na adopción podes elexir a raza? Estame chivando por aquí que non, taxativamente, ademais. Tampouco. Pero que, a onde queres ir, Gloria? Quero chegar que se na donación non se está exixindo nin a raza, nin que os antecedentes familiares. Pero Gloria, que me pareceme selección antinatural. Gloria, pero creo que vai moi fiado, perdona Héctor, co que ti mesma apuntabas, non? Coa parte indudablemente ética que pode ter este asunto de se estamos facendo unha especie de selección natural, non? Que estamos que nos remonta, como a ti ben dicías. Claro, pero a ti cando vas a adoptar pasas unha serie de controis, de vixiancias, de visita sorpresa, todo tipo de controis de aspecto económico, aspecto social. Pero non o meu fillo pero que me van a entregar. Cando vas facer un tratamento deste tipo, ninguén controla nada de si tes solvencia económica, se que tipo de familia tes, aí non hai ningún control. Sin embargo, para sí que nos noutro caso, bueno, todo pero tipo que de queres que vos diga, tranquiliza que polo menos vexamos que aquí en España, en Galicia, a diferencia de outros lugares, pois sí, como ven vostedes, hai un protocolo moi claro e moi preciso nestas clínicas. Bueno, pois cambiamos de asunto